Ola, benvidos e benvidas a este programa moi especial. Hoxe vamos a presentarvos o ambiente de Sereas. Cantos anos tes? Pois teño 36 anos. Que é o que máis te gusta do mundo? Pois hai moitas cousas que me gustan, afortunadamente, pero viaxar, cantar, ler, dormir e comer. Son das cousas que máis me gusta facer. Cal é o teu instrumento favorito? Pois o que eu máis practico que a voz. Me parece un instrumento moi complexo porque require de todo o corpo, entonces creo que a voz é o que mellor se me dá e que máis me sinto cómoda con el, lóxicamente. Con cantos anos empezaches a cantar? Pois comecei a cantar, di o meu pai que empecé a cantar antes que a chorar, casi. Eu recordo que a miña primeira canción, que aínda me lembro dela hoxe en día, aprendina con 3 anos. Entón eu creo que como todos os nenos, moi pequeniña, cando xa nos cantaban cancións, pois xa me iban quedando e a tararearía, como fan todos os nenos e as nenas, imagino que desa idade. Como se chama o teu primeiro disco? O meu primeiro disco chamase Deserto de Centos e o que quixen transmitir con ese título así un pouco raro é que eu, ainda que levo xa anos na música, era a primeira vez que facía un disco en solitario. Entón, pois era como enfrentarte a un deserto, non? Como cando vas a atravesar un deserto que nunca pisaches por algunha de outras veces na túa vida, pero de centos, porque aínda que eu empezaba un camiño en solitario, me sentía moi acompañada. Entonces, por eso se chama Deserto de Centos. Aparte de Sereas, cal é o teu ambiente favorito? Pois a min gústame moito o arte. Entón, a min outro dos ambientes que me encantan, pois é Teselas ou Atelier, porque me gusta moito a arte, pero tamén me gusta moitísimo as ciencias naturais e sociais, entón tamén son ambientes que estou moi cómoda, e por suposto editorial, que xa editorial eu considero casi un ambiente tan meu, xunto co profesiño, entonces é como se Sereas e editorial xa foran aí dous ambientes moi irmáns. Como? Dous ambientes en un? Sí, porque mirade, moitas cousas de editorial as facemos en Sereas, moitas de Sereas en editorial, entonces estamos como moi unidos. Somos como dous ambientes que traballamos moi xuntiños, verdade? Porque nos enteramos do que facemos moi ben os uns nos outros. Entón, sí, editorial xo considero como casi meu tamén. Pero digamos que Teselas e Atelier serían dos ambientes que me encantaría estar. Cantos anos levo de profe? Pois de profe teño 36 e empecé a ser profe con 21, pois levo 15, non? Sí. A ver, cal é unha das túas ventaxes de ser profesora? Pois para min ten varias, e unha delas é que aprendo un montón de cousas, porque o feito de preparar cousas para facer con vos nas clases, ler libros para mellorar como profe, fanme aprender cousas pois que ata o momento mellor non descubrira, e despois, porque vos, os nenos e as nenas que convivimos xuntos aquí en Sereas ou no cole, tamén me enseñades un montón de cousas que moitas veces pois os profes non sabemos ou descubrimos gracias a vos. Entón eu creo que o máis importante é que sendo mestra, teño moito acceso a moitas aprendizaxes novas e moi diferentes dos meus compañeiros, dos meus alumnos e alumnas como a vos, da xente que me rodea e que me fai, estar como máis en contacto ca realidade. Eu creo que os profes e as profes temos a obriga e a necesidade de estar en contacto ca realidade, co que pasa no día a día, para poder comentalo e falalo con vos e aprender deso xuntos. Cantos discos tes? Pois mira, en solitario teño un, estou preparando o segundo, e despois estive noutros grupos musicais nos que tamén saquei discos, entón, ahora mesmo non che sei dicir exactamente os discos nos que participei, pero pode que sobre uns 10 ou así, poden ser de grupos polos que pasei ou de colaboracións que fixen, participei en varios discos, pero meu en solitario teño un nada máis. Cal é a túa nota favorita? A miña? Nota favorita.
nota musical. Ah, nota musical, non che entendía, perdón. A miña nota musical favorita? Pois nunca pensei, nunca me fixeron esa pregunta nunha entrevista, verdade? E non sabería que decirche. Supoño que Sol, porque Sol é a que vertebra un pouquiño o pentagrama, é a que está sempre aí recordándonos o resto das notas onde está colocada cada unha, é como a referencia. Entón eu supoño que a primeira que se me ven agora á cabeza é Sol. Gañastes algún premio? Sí, gañei algún premio co meu disco en solitario e tamén con outras formacións e outros grupos cos que estiven. Hai uns premios de música en Galicia que se chaman os premios Martín Kodax da música galega e cada ano se celebran e se lle dá un premio ás diferentes categorías musicais de música que se fai en Galicia. E eu no 2017 pois tiven a fortuna de que me deran o premio Martín Kodax da música a mellor canción de autora por unha das cancións do meu disco. E despois, co grupo de Fiana Roca, pois tamén que foi outro dos grupos cos que estiven anteriormente, tamén recibimos algún premio, como o premio La Opinión, que é outro premio que se organiza na Coruña tamén para a poñer en valor as músicas que se fan en Galicia. E digamos que eses son así os dous máis destacados, creo. Se non me estou olvidando de ningún. Agora tamén vos podo comentar que agora mesmo estou nominada a uns premios que organiza unha asociación aquí no Barbanza que se chama Barbantia e que todos os anos premian cuns galardóns que casualmente se chaman Sereos. Entón mirade que casualidade. Estou nominada a un premio Sereo sendo a profe de Sereas. Entón, saberemos o día 6 de decembro si hai sorte ou non e me conceden o premio. Xa vos contarei. Tania, nos cantas unha canción? Veña, canto vos unha canción que me gusta moito, que fai tempo que aprendín tamén. Non é a primeira que aprendín, pero sí que é unha que me gusta moito. E di así. Fonte do Araño, onde eu derrapar, o teu carón xogaba no bran. Onde vai o teu rego, onde vai? Que eu teño sede, non o podo atopar. Onde vai o teu rego, onde vai? Que eu teño sede, non o podo atopar. Moitas grazas, chicos, un placer. Sí, moitas grazas por estar aquí connosco. Grazas a vos, ata outra. Ata outra. Perfecto, chicos, pois xa o tedes.